Ola, peques, benvidos de novo a Mestras Tecnolóxicas. Hoxe imos a realizar unha serie de experimentos. Imos aló! Estos son uns dos materiais que imos a utilizar: globos e un ovillo de la. E por último, pelo! Primeiro de todo, imos a ver que pasa se inflamos este globo rosa. Soplamos, soplamos e soplamos. Vola! Xa está inflado, pero vos que credes que pasará cando o solte? 1, 2 e 3. Guau! Agora imos a empezar co primeiro experimento. Primeiro de todo, inflamos o globo laranxa. Soplamos, soplamos e soplamos moi forte. Que pasaría se o frotamos cun ovillo de la? Bueno, pois non imos quedar coa duda, polo tanto, collemos o ovillo de la e o globo e frotamos, frotamos e frotamos. 1, 2 e 3. Vola! Agora imos co segundo experimento. Imos a inflar o globo amarelo. Soplamos, soplamos e soplamos. Guau! Xa está listo. Agora o frotamos co pelo. Como vedes, a frotar o globo co pelo, este atraese. Agora imos a explicar o experimento número 1. Normalmente, o globo está tranquilo, pero cando o frotas con un ovillo de la é como se o globo lle dera moitos besitos rápidos e lle robase unhas chispitas que se chaman electróns. O globo parece que vola máis alto porque esas chispitas invisibles tiran dela hacia arriba máis forte do que tira o chan. No experimento número 2, co pelo, pasa exactamente o mesmo. No experimento número 2, o globo tamén sae voando. Isto é debido a que tras a frotación do noso pelo co globo, este impúlsase cara ao ceo. E ademais de impulsarse cara ao ceo, este atrae o noso pelo. Pero bueno, peques, eso sería todo. Vémonos no próximo vídeo. Moitas grazas pola vosa atención. Non olvides suscribiros e darlle a campanita.